Que tal, saudos? Operación contra o xihadismo en Pontevedra. Hai 3 persoas detidas por facer apoloxía do terrorismo islámico a través das redes sociais. Están sendo investigadas por difundir proclamas a prol do Estado Islámico e adestrar persoas afíns ao Islam radical. De contado ampliamos, antes outras novas. A maior parte das familias do colexio Fernández Varela da Pobra seguen a opoñerse ao peche. A Consellería de Educación estuda o traslado do módulo de infantil ao colexio de Banda Seca, sempre cando conte coa aprobación da comunidade educativa. Jacobo Pérez marca obxectivos á fronte do Concello de Caldas un mes despois da súa toma de posesión. Asegura que está indo porta a porta para escoitar a veciñanza. Marca como retos a ampliación dos polígonos industriais, mellorar o mantemento na vila e nas parroquias e atender as necesidades básicas do rural. A voceira do PP de Ribeira asegura que coñeceu a convocatoria dunha comisión informativa extraordinaria pola prensa. O alcalde da cidade desminte por completo esas acusacións dos populares. Luís Pérez Barral amosou o documento de notificación da comisión enviado o pasado xoves día 30 de xaneiro. Comezaron os traballos de renovación do Parque dos Praceres en Pontevedra. Esta é a primeira dunha serie de renovacións nos parques do rural do municipio. O Concello traballa xa en Marcón e continuará en breve polas áreas infantís de Tomeza e de Ponte Sampaio. Todo isto e moito máis de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Operación contra o xihadismo en Pontevedra. Hai 3 persoas detidas por facer apoloxía do terrorismo islámico a través das redes sociais. Os arrestados son un español de orixe brasileira, outro español de orixe marroquí e un marroquí. Están sendo investigados por difundir proclamas a prol do Estado Islámico e cantos relixiosos cun forte poder adoutrinador no ideario xihadista extremista. Ademais da distribución destes contidos, tamén adestraban persoas afíns ao Islam radical. Se detiene un español de origen brasileiro de 32 años junto a un marroquí de 28 años y otro ciudadano español de origen marroquí de 22 años. Se les investiga por presuntas actividades de difusión de contenidos de apología del terrorismo yihadista a través de distintas plataformas multimedia y redes sociales. Incluían consignas yihadistas y cantos religiosos musulmanes con fuerte poder adoctrinador en el ideario yihadista extremista. También empleaban y difundían material multimedia oficial del Daesh y transmitían mensajes de la red oficial del Daesh. Imos ata a Pobra. A maior parte das familias do colexio Fernández Varela seguen opoñéndose ao peche. A Consellería de Educación estuda o traslado do módulo de infantil ao colexio de Banda Seca, sempre cando conte coa aprobación da comunidade educativa. O traslado dos alumnos do Colexio de Infantil Fernández Varela da Pobra, proposto polo Goberno Municipal, segue sen contar co apoio maioritario dos pais. Remitirán un escrito á Xefatura Territorial de Educación para que lles aclare o futuro do máis de medio cento de alumnos con que conta o centro. De cara á xornada de portas abertas, que é o próximo 11 de febreiro, que queda moi pouco tempo, nós o que necesitamos e o que vamos a solicitar é, dende aquí tamén solicitamos pois a Xefatura Territorial da Consellería de Educación da Xunta de Galiza, pois que nos dé unha resposta oficial e a poder ser por escrito, porque creo que merecemos saber que vai pasar cos nosos fillos e non só cos nosos que están matriculados aquí, senón cos que teñen pensado, cos pais e nais que teñen pensado matriculalos neste próximo curso escolar. O tema centrou parte do último pleno ordinario da Pobra, no que os pais solicitaron información sobre o traslado para coñecer de quen partiu a iniciativa e en que fase se atopa o procedemento. Foi a pleno no turno de rogos e preguntas, porque si é certo que presentamos unha moción no nombre dos pais que estamos en contra do peche, pero foi desestimada. Entonces conseguimos que polo turno de rogos e preguntas se levaran a cabo as que a nós nos parecen pois máis inquietantes. E, bueno, a dona Amparo Cerecedo, a concelleira de Educación, pois non contestaba directamente, e o que sí foi bastante conciso pois foi o señor alcalde, José Carlos Vidal, dicindo que isto é algo
que, bueno, é cousa do Concello. Vamos a ver, nese pleno e nesas contestacións o que dixeron pois foi que este procedimento sigue adiante, que están, aínda tendo en conta que estamos a maioría dos pais en contra deste peche traslado, o claustro na súa totalidade tamén está en contra e soamente hai pois un voto a favor do mesmo por parte dos pais. A proposta do Goberno pasaría por trasladar os alumnos do Fernández Varela ao Colexio Salustiano Reieiras, que conta cun edificio baleiro que podería converterse no módulo de infantil. Tan só sería preciso habilitar os baños e a zona de comedor, cun investimento non moi elevado. Aínda así, a decisión última dependería da dirección de ambos os dous centros e a Consellería de Educación. E a AMPA Santa Uxía do Colexio o Grupo de Ribeira denuncia a paralización das obras de instalación do ascensor no edificio de educación infantil iniciadas no mes de novembro. Dende a entidade exixenlle a Xunta accións concretas para garantir que a empresa xudicataria cumpra co seu compromiso e complete a instalación do ascensor a maior brevidade de tempo posible. Segundo eles, o Colexio, que este curso celebra o seu 75 aniversario, precisa tamén de outros investimentos urxentes en melloras estructurais, como é o caso do arranxo do patio exterior, a renovación da cuberta de infantil ou a reapertura da pista polideportiva, entre outras. Coa fin de dar visibilidade a esta problemática, a AMPA decidiu convocar unha concentración para mañá martes ás 5 da tarde diante do centro educativo, polo que fan un chamamento a toda a comunidade a asistir. Jacobo Pérez marca obxectivos á fronte do Concello de Caldas. O novo alcalde fai balance da súa xestión á fronte do goberno local un mes despois da súa toma de posesión. Asegura que está indo porta a porta para escoitar a veciñanza. Marca como retos a ampliación dos polígonos industriais, mellorar o mantemento na vila e nas parroquias e atender as necesidades básicas do rural. Pasou un mes dende que chegou a alcaldía de Caldas e hoxe Jacobo Pérez fixo un repaso do feito nestas semanas e do que serán as liñas do seu goberno. O socialista asegura que está indo porta por porta, presentándose e escoitando a veciñanza e colectivos socioeconómicos da vila. No rural estamos indo casa por casa, levando unha carta de presentación e presentándome a moita xente. Non sorprendentemente, pero bueno, si é certo que en algunha casa, na maioría, si me conocen, si saben quen son, por xa levar tempo traballando máis, pero si que algunha xente non se enterou do cambio de alcalde siquiera, non? En esa primeira toma de contacto, o rexedor asegura estar tomando nota das reclamacións da xente, no caso do rural, atendendo as necesidades básicas. Imos destiñar todo o plan do máis provincia deste ano 2025 tamén a saneamentos no rural. No rural, principalmente, máis alá dos servicios de mantemento, de arreglo dos baches, de arreglo de limpieza de cunetas, os típicos arreglos, a inversión fundamental siguen sendo saneamentos e seguiremos traballando neles con moito ahínco. E tanto nas parroquias como no centro da vila, un reforzo do mantemento. Incorporamos unha máquina que nos vai permitir facer nós o traballo todo no casco urbano, con esas limpiezas con hipoclorito, con hidrolavadoras e demais, tanto as aceras como de todo o mobiliario urbano, como dicía, e nos permite, a súa vez, liberar unha partida de cartos que vai ser destiñada ao rural, que nos é máis difícil ou mellor acometer pola falta de personal eses traballos, e prácticamente se duplica o importe que se fixo o ano pasado. E nos grandes retos, o alcalde marca a ampliación do instituto, a construción do novo centro de saúde e a creación de máis solo industrial nos polígonos do Pousadoiro, no de Paradela Carracedo e no de Veigas de Almorzar. Neste último caso, o rexedor recoñece que aínda queda moita batalla por dar. É conocido polos propios empresarios, é conocido por todas as forzas políticas que hai un tapón co Ministerio de Infraestructuras porque non ven factible a creación e a ampliación dese polígono polos entronques que supoñen ca Nacional 640. Seguimos traballando, seguimos estudiando posibilidades, vai nos dar traballo, lévanos dando moito traballo. No político, Jacobo Pérez cree que a remuda na alcaldía serve tamén para dar resposta ás voces que pedían cambio na vila e sobre o incremento dos soldos nun 3%. Debatiuse fai ano e medio cando se debatiron os soldos. O único que podo dicir a ese respecto é unha subida que decisión política ou o que fora, tampouco é lógico que non haxa esa actualización de prezos, independentemente do ruído do debate que hai a maiores. E quero recordar que fai un ano e medio o meu posto, o sea, a miña retribución
eran 50.000. E agora cunha dedicación parcial o seu salario queda nos 32.250 euros brutos anuais, mesma cantidade que cobra o concelleiro de Medio Ambiente, tamén cunha parcial. A dedicación exclusiva correspóndelle ao tenente alcalde Manuel Fariña con 51.000 euros brutos ao ano. A voceira do PP de Ribeira asegura que coñeceu a convocatoria dunha comisión informativa extraordinaria pola prensa. Os populares denuncian a falta de comunicación por parte do goberno municipal coa fin, segundo din, de obstaculizar o seu labor na oposición. Indignación no seo do Partido Popular de Ribeira despois de que ningún dos seus 10 concelleiros teña sido convocado á comisión informativa previa ao pleno do xoves, no que se debaterá a proposta do POS. Esta mesma mañá a súa voceira denunciaba que non tiña notificación algunha da xuntanza que coñeceu pola prensa. Despertamos pois esta mañá coa sorpresa a través da prensa de que esta mesma tarde son as 10 da mañá agora mesmo, e o Grupo Municipal do Partido Popular, estamos falando de 10 concelleiros de 21 que ten a corporación, pois non ten ningún tipo de notificación de que esta tarde se celebre unha comisión informativa extraordinaria no Concello de Ribeira. Dende logo, pois nos parece de novo sorprendente este xeito de traballar do tripartito, completamente pois opaco, pouco transparente, dende logo pois cun diálogo nulo. Cando temos un tema tan importante como é a aprobación do POS da Diputación, para o que xa fixemos pois a nosa proposta con 22 iniciativas. Di San Pedro que esta forma de actuar xa ven sendo habitual por parte do goberno ribeirense, o que acusan de escurantismo e falla de información co fin de obstaculizar o labor fiscalizador da oposición. Pois o que non é de recibo para nada e me parece completamente insultante é que nos teñamos que enterar pola prensa hoxe a mañán de que hai unha convocatoria de comisión informativa extraordinaria para esta tarde. Dende logo o Partido Popular a día de hoxe carece de ningunha información, ningún dos 10 concelleiros ten no seu correo electrónico notificación de que se vaya a levar a cabo esa comisión informativa e, polo tanto, pois teremos que tomar medidas conforme a este xeito de actuar do tripartito, que unha vez máis volve a demostrar que é absolutamente dictatorial e que vai por libre, sin contar absolutamente con ninguén e, dende logo, desprezando a tantísimos ribeirenses que puxeron a súa confianza nos 10 concelleiros do Partido Popular. Pero o alcalde de Ribeira desminte por completo as acusacións do PP e insta a súa voceira a unha rectificación pública. Luís Pérez Barral amosou o documento de notificación da comisión enviado o pasado xoves, día 30 de xaneiro. Dentro do Partido Popular estáse acusando de maneira falsa ao goberno municipal de Ribeira dicindo que non lles chegou ningún tipo de convocatoria. Pero onde hai papéis, calan bocas, aquí mesmo podemos ver como hai unha convocatoria asinada non só por min como alcalde de Ribeira, senón tamén polo secretario municipal que dá fe e dá constancia de que as cousas se producen no momento en que se producen, e esa convocatoria está asinada o pasado xoves 30 de xaneiro ás 2:30 da tarde. Por tanto, dende o xoves pasado, teñen acceso a toda a documentación que se vai a debater na comisión informativa e despois no pleno do xoves. Estamos seguros, non, de que a oposición de Ribeira, conformada polo Partido Popular, pode facer todo tipo de críticas, pero non faltar a verdade. É dicir, o Partido Popular está mentíndolle á veciñanza de Ribeira cun único obxectivo, que é danar a imaxe do goberno local que está facendo as cousas como se fan habitualmente e tamén con transparencia e participación. O alcalde de Ribeira quixo tamén defender o labor dos empregados municipais que o PP está a poñer en dúbida, polo que exixe unha desculpa pública por parte da voceira popular. Eu exixo que o Partido Popular pida unhas desculpas públicas polas acusacións tan graves que acaba de facer dicindo que o goberno municipal maniobra para evitar que os grupos da Corporación Municipal teñan toda a documentación disponible para poder acceder a eses proxectos que se van a debater en pleno. Eu afirmo que iso é falso e non só o digo con convencemento, senón que tamén o atestigua o secretario municipal do propio Concello. E despois, unha segunda cuestión
Quero destacar que os profesionais do propio Concello, os traballadores e traballadoras, non teñen ningún tipo de culpa a hora de facer este tipo de convocatorias. Estamos vendo que o Partido Popular está danando tamén a imaxe de todos os traballadores e traballadoras do Concello, a quen lle dou o meu apoio, e quero resaltar que son uns profesionais dos pés á cabeza, e teñen o apoio non só meu como alcalde de Ribeira, senón de todo o goberno municipal, que sei que están facendo un bo traballo, convocan as comisións informativas, os plenos e calquera órgano colexiado en tempo e forma, e esa información está canalizada polos medios habituais, que neste caso é unha notificación pública a través da sede electrónica do Concello de Ribeira. O empresariado de Valga celebrou o seu tradicional xantar de traballo polo día de San Brais. O acto asistiu o presidente da Xunta, acompañado pola conselleira do Medio Rural e o alcalde do municipio. Alfonso Rueda salientou a capacidade que ten Galicia de ter empresas competitivas ao longo de todo o territorio, poñendo como exemplo o caso do Concello de Valga. Co gallo do San Brais, o empresariado de Valga celebrou hoxe o seu tradicional xantar de confraternidade. Un encontro que asistiu o presidente da Xunta, acompañado da conselleira do Medio Rural e o alcalde de Valga, entre outras autoridades. Alfonso Rueda reflexionou sobre a capacidade que ten Galicia de ter empresas competitivas ao longo de todo o territorio, e non só nas grandes cidades ou en determinadas áreas. O xefe do Executivo galego aproveitou o encontro para explicar algunhas das medidas que ten en marcha a Xunta para facilitar a iniciativa privada, como o solo industrial gratuito, os primeiros 8 anos, as novas figuras de aceleración de solo industrial ou a formación flexible e a carta para casar a oferta e a demanda de emprego. Na súa intervención tamén agradeceu aos empresarios o seu compromiso por xerar riqueza e emprego no territorio e recordou a disposición da Xunta para escoitar as súas demandas e necesidades. Xa está aquí unha nova edición de Ponteatro. Este ano inclúen 5 propostas teatrais e tamén un espectáculo de danza. Coñecemos os detalles logo da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, visitaba esta mañá en Lousame a farmacia de Valentina Domínguez, que resultou beneficiaria o pasado ano do bono Enerxía PEME. Aproveitou a visita para animar os negocios da zona a solicitar este tipo de achegas que axudan a reducir os custos enerxéticos. A delegada territorial da Xunta na Coruña, Belén do Campo, xunto coa alcaldesa Teresa Villaverde, achegáronse ata a farmacia de Tállara, da que é titular Valentina Domínguez, un dos 24 negocios da comarca que resultou beneficiario durante o pasado ano 2024 do bono Enerxía PEMES. O que levamos en estes 5 anos de programa foi xa un investimento de 13 millóns de euros. En esta comarca do Barbanza, no ano 2024 foron beneficiados 24 establecimientos con un investimento de 81.000 euros e a nivel xa da provincia da Coruña o investimento foron de 700.000 euros. Neste caso a axuda foi destinada á renovación dos equipos de iluminación interior e da climatización, unha actuación que lle supuxo unha rebaixa significativa da factura eléctrica en máis dun 50%. Cambiamos a luz que tiñamos por LED, puxemos a maiores a iluminación lateral, para ter un pouco máis de iluminación na farmacia. Tamén cambiamos a climatización, tiñamos calefacción por gasóleo e puxemos bomba de frío-calor. O aforro enerxético ao longo do ano pasado foi un pouquiño máis do 50%, incluso chegamos a un 71%, máis ou menos. Tanto a delegada da Xunta como a propia alcaldesa aproveitaron a visita para animar os negocios da zona a solicitar este tipo de achegas. Son fondos que a veces quedan sin utilizar porque a xente non nos pide. Entón, o que queremos é animar a xente de Lousame, que xa ten un exemplo aquí cercano, para que acuda a eses fondos e poder conseguir axuda para o aforro enerxético. Nos o que queremos é, como ben indicaba a Teresa, alcaldesa, é animar e sobre todo que a xente saiba que temos estas axudas que sen dúbida van a ser moi boas para a eficiencia enerxética e sobre todo tamén, para o propio bolsillo de os titulares de estos locais, porque van a ver en certa medida o verán ao longo dun ano incluso unhas reducciones
rebaixas de case un 50% na factura da luz. O prazo de solicitudes desta xa quinta convocatoria do Bono Enerxía PEMES da Xunta estará aberto ata o 25 de xuño, cun orzamento total de 2,5 millóns de euros. A Deputación da Coruña dá luz verde ao proxecto de mellora da estrada DP 6202 en Outes, no que se van investir 530.000 euros. Os traballos planificados comprenden a actuación na vía que vai de Outes a C400 por Valadares nun treito duns 4 kilómetros. Levararse a cabo estendido dunha capa nova de rodaxe en quente de 5 centímetros de espesor a todo o ancho da plataforma da estrada e se reporán as marcas viarias e a sinalización vertical. Entre outros traballos tamén se realizará previamente a roza das marxes, a limpeza das beiravías e a apertura de cunetas, así como a execución de varios treitos de escollera en zonas con desprendementos dependentes. A actuación forma parte do plan de investimentos en vías provinciais deste ano 2025. Comezaron os traballos de renovación do Parque dos Praceres en Pontevedra. Trátase dunha actuación que se inclúe dentro dun proxecto de mellora para estes espazos polo rural pontevedrés. Neste caso, os traballos teñen un orzamento de 18.000 euros, incluindo a renovación de mobiliario e xogos, así como a sustitución da cuberta da vía do tren e melloras no campo da petanca. Tamén se vai pechar unha zona de estancia que está a ser invadida polos coches. Esta é a primeira dunha serie de renovacións nos parques do rural de Pontevedra. O Concello traballa xa en Marcón e continuará en breve polas áreas infantís de Tomeza e de Ponte Sampaio. Se vai a arranxar a valla toda perimetral, que xa están sustituindo as pezas que estaban deterioradas e se vai a pintar, e logo os columpios, como vedes, retiráronos todos para deixalos en perfectas condicións, igual que os bancos, as mesas e toda a zona de estancia. Vai quedar, a verdade é que vai quedar un parque prácticamente novo. Iniciamos así unha serie de obras en varios parques do rural. Estamos, ademais, agora ao mesmo tempo que este no de Marcón, tamén cun orzamento de casi 18.000 euros, e continuaremos polo parque infantil de Tomeza e de Ponte Sampaio. E o Concello de Ribeira informa dun corte de auga que afectará as parroquias de Aguiño e Ribeira este martes. A interrupción do suministro comezará ás 4 da tarde e se prolongará por aproximadamente 10 horas. Aínda que afectará as vivendas destas dúas parroquias situadas a partir da rotonda do Vilar, o suministro está garantido nas factorías do polígono de Couso. Este corte está motivado polas obras de renovación da liña de abastecemento na estrada DP 7305 que está a executar o Concello coa fin de incrementar a presión na rede de auga potable de Aguiño. Nova edición de Ponteatro en Pontevedra. O ciclo, que arranca o 20 deste mes, inclúe 5 obras teatrais. Un dos grandes reclamos este ano é un espectáculo de danza da man da compañía de Fran Sieira. Dende o Concello falan dunha programación innovadora e arriscada. A venda anticipada de entradas xa está disponible. A partir deste mes de febreiro volve, ademais, con 6 datas que son o 20 e o 27 de febreiro, o 13, o 20 e o 28 de marzo, e máis o 3 de abril, unha tempada que comezamos no inverno e rematamos na primavera. Son 6 sesións, temos unha programación que queremos que sexa realmente innovadora e arriscada, porque nela van dialogar algunhas das mellores pezas do teatro galego que podíamos traer con algunhas que traemos de fora de Galiza. Pois así imos ir rematando, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.